boa tarde. Hai moitas maneiras de rematar unha semana de traballo en Venres e seguramente unha das mellores para a Revista Galega do Ensino e o seu director é desde logo visitar un par de veces ao ano a casa que xa é nosa de IES de Masison da Coruña, dirixido por noso buen amigo Xulio Sarmade e encima contando coa produción de Olga Osorio detrás das cámaras, que é un verdadeiro luxo, así o entendemos, e desde logo queremos agradecer ao alumnado, ao experto xa, alumnado da Escola de Imaxe e Sonido que nos atenda a estas horas dun venres xa, non? E desde logo é por unha boa razón, porque imos falar de un proxecto realmente maravilloso que comenzou xa no ano 2011 e que veu evidentemente para quedarse, e iso é precisamente o noso interese desta mesa redonda que iniciamos hoxe, non? Recordar que o proxecto Máscaras nacera no ano 2011 para facer despois unha combinación maravillosa de arte e pedagogía en un largo que se chamou Máscaras tamén, e a partir de aí a xeración de un torbellino de ideas que deu lugar a unha asociación, a novos proxectos, e en ese punto estamos, en ese punto queremos saber como se encuentran nuestros buenos amigos, traballadores incansables por la inclusión e por la educación con mayúsculas, non? E quixera presentar aos nosos invitados desta mañá. En primeiro lugar, de esquerda a dereita, Iago Graña, que é o director de ocio de Aspronaga da Coruña, Iago González, que é o director do proxecto e alma mater do mesmo, non? Xunto con Isabel, por suposto, non? Isabel Iglesias, ambos, son un pouco a man rectora de Máscaras, non? Miguel Fernández, actor da película e un extraordinario actor. Moitos que se coñecen o proxecto tiveron a oportunidade de comprobarlo tanto na curta Calcetines como no longometraxe de Máscaras posterior, non? Temos con nós tamén a Verónica Rego, que é do Departamento de Orientación do Colexio Calasancias da Coruña, que participa tamén activamente en esta segunda fase do proxecto, e desde logo tamén temos, e é moi importante ter con nos a Manuel Aguilar, que é o director xerente da Fundación Emalsa da Coruña, aparte de outras moitas cousas, e digamos que a man económica que sostén o proxecto. Neste sentido, Manuel, porque sei que tes algunhas urxencias que atender, gustaríame que nos explicaras cal é o papel da Fundación en este proxecto e cales son os intereses que os moven a facelo, non? Pues buenos días a todos, a los que estáis en la mesa, moderador, y a los que estáis detrás de las cámaras y en el sonido. La Fundación Emalsa es una fundación vinculada al Ayuntamiento de Coruña y a su empresa municipal de aguas, Emalsa, y en el año pasado diseñó, el patronato aprobó un nuevo proyecto que se llama Cultura Accesible e Inclusiva, y el objetivo de este proyecto es hacer partícipes de la riqueza y de los bienes de la actividad cultural a las personas con discapacidad, y al mismo tiempo poner todos los medios que se nos ocurran y le ocurran a la sociedad para que la sociedad se beneficie del potencial de creatividad cultural que tienen las personas con discapacidad. El proyecto de Cultura Accesible lo que pretende es juntar a las entidades que trabajan en el mundo de la cultura con las entidades que trabajan en el mundo social y sobre todo en el ámbito de la discapacidad, y de esa simbiosis aprender todos cómo mejorar. No es una accesibilidad solamente física o sensorial, es también una accesibilidad de oportunidades y es también un enriquecimiento de todos, las personas con discapacidad y sin discapacidad. Y con este planteamiento, el acercamiento entre el proyecto Máscaras y Cultura Accesible surgió de forma natural y espontánea, porque no es que estuviéramos inventando nada, en nuestra ciudad ya teníamos esta magnífica experiencia del proyecto Máscaras. Por lo tanto, en esa línea de financiación de subvenciones de cultura accesible, el proyecto Máscaras ha tenido una aportación que para nosotros es significativa, pero que estoy seguro
de que va a ser muy rentable en términos sociales y en términos culturales. Y eso que lo está siendo ya en este momento, desde luego, y probablemente gracias a esto podrá seguir en el futuro, porque todo esto tiene un coste económico, como es evidente, ¿no? En ese sentido, creo que es esencial, ¿no?, que entidades como la vuestra puedan mantener estos proyectos tan ilusionantes para todos, ¿no?, que aparte es un poco el camino hacia donde se debe conducir los nuevos parámetros educativos en los que nos movemos, ¿no? Pues yo agradezco mucho además la oportunidad de estar aquí, porque detrás del discurso teórico para hacer realidad derechos y derechos de las personas con discapacidad y derechos sociales y culturales, hay personas y hay caras, y en esta mesa hay promotores del proyecto. El sostén económico, si tienes un buen proyecto, te va a llegar, en general te va a llegar, pero lo importante es las personas que tienen las ideas y las personas que son capaces de sacarlas adelante. Y en esta mesa tenemos ejemplos, y lo más interesante es escucharles a ellos. Sí, los que tenemos como misión apoyarlo, pues estamos encantados de que funcionen bien, pero los importantes, los protagonistas, son los que van a tomar la palabra a partir de ahora. En ese sentido me solidarizo absolutamente contigo, porque eres un sujeto tan paciente como tú en este sentido, ¿no? Por eso parece importante que Iago González, director do proxecto, nos poña un pouco ao día aos ointes, non? Como surdiu moi rapidamente, non? Como surdiu esa ilusión e como está a fraguarse esa continuidade, non? Que é o que, precisamente, o que nos xunta aquí a todos, non? Pois digamos que ti xa fixeches antes unha introducción que me pareceu moi salientable, ¿no? Aparte que, joder, a mí personalmente me pareceu casi emotiva, ¿no? Porque a primeira entrevista así seria en profundidade a fixeches ti, de feito sen intención de peloteo a millor, porque ti xa en 2012 tocabas unha serie de elementos con respecto ao que había detrás do proxecto Máscaras, que de feito foron os que despois evolucionaron na creación da asociación en 2014, non? Entón, que como van surdindo? Pois dun xeito absolutamente natural, o sea, digamos que os primeiros artífices de que seguíramos facendo cousas unha vez estreada a peli e tal, foron Miguel e o resto da tropa da película, porque eles querían facer cousas. Logo aí tamén sumamos o feito de que nós tiñamos claro de que eles tiñan que seguir facendo cousas, non? Xa logo o que posibilite a sociedade, a conxuntura e tal, pois xa é outro tema. Pero as ideas non é que as vayamos buscando, as ideas realmente están aí, sobre todo moitas veces é cuestión de estar pasando tempo con eles, falando con eles para ver que o que se pode facer ou as ganas de facer cousas que ao final son os dous factores principais. Un, o tempo, pasar tempo ca xente, cas persoas. E dúas ter ganas, non? Con ganas é a partir de aí onde comezas a buscar solucións para poder seguir traballando determinado ámbito. Fíxate que ademais o curioso do caso é que hai lugares que xa son comuns, non hai discapacidades sino diferentes capacidades, como todas sabemos, non? Pero, bueno, eso resulta que na práctica funciona e que, ademais, a película Máscaras é unha película divertidísima, gracias a Miguel e a outros, a Manolo e a tantos outros que eu coñezo moi ben, non? E, aparte, ten un valor cultural propio, ten un valor realmente creativo, non? E, en este sentido, bueno, pois, estamos levando un pouco a realidade unha teoría que sobre o papel queda moi ben, pero que poucas veces somos capaces de visibilizar. En este sentido, gustaríame preguntarle a Iago Graña como valoras, digamos, a utilidade do proxecto, non? Como ves como funciona co alumnado, a felicidade que lles causa, etc. Como podes avaliar iso, non? Para min o proxecto tivo un valor sorpresivo, ¿no? Porque a idea inicial, cando nos xuntamos por primeira vez, era, como director do Servicio de Ocio, eu quería un produto para divertirnos, para pasar un bo rato e facer unha curta que depois nos quedase aí de recordo e disfrutar dela e sobre todo do proceso e que Miguel, Manolo, Amparo, Eva e Mireia
pois tivesen toda esa experiencia e o vivisen desde a parte da diversión, de disfrutar. Pero claro, cando apareceu Máscaras, a película, bueno, pois foi o que dixen antes, unha auténtica sorpresa, porque, como ti ben dis, ten un valor cultural propio, un valor pedagóxico moi potente, e eu veía o discurso que eu intento transmitir, os valores, as emocións que intentamos transmitir desde o Servicio de Ciudad Espranaga, de crear equipos creativos, equipos inclusivos, equipos de persoas con capacidades diferentes, non? De persoas con discapacidade apoiados por persoas sin discapacidade, senón equipos de persoas con capacidades diferentes e cada un aportando valor ao proxecto desde a súa posición. E iso, pois, para min, a verdade é que foi unha alegría enorme poder dispoñer dun documento audiovisual que manexase iso, e despois eu creo que Miguel, mellor que eu, pode dicir como disfrutaron, como lles aportaron, pero a miña visión é a de unha implicación, unha motivación e por fin, decir, teño un lugar no que podo ser visible desde a parte do valor, non desde a parte da condescendencia, da complacencia, senón de, oye, eu son bo facendo isto. Entonces, eu creo que realmente para as persoas que participan no proxecto é unha parte fundamental, non? De dicir, non só podo recibir, senón que teño as capacidades para dar, para aportar valor inmensas. E bueno, para min o proxecto é o que máis aporta neste sentido. En este sentido, moitísimas gracias. Creo que o explicaches fenomenalmente ben de que se trata isto, non? Miguel, protagonista absoluto da curta, tamén da longometraxe, e unha persoa con unha vis artística fabulosa, non? Como te sentiches aí? E tes ganas de seguir? Sí. Te sentiste bien haciéndolo, non? Sí, sí. ¿Y qué es lo que más te gustó de todo aquello? De la película. ¿Actuar? ¿El guión? Actuar. Sí, eres un actor nato, está claro, ¿no? Bueno, tamén este proxecto, como intentábamos comentar antes, botou a andar, pero parece que se move permanentemente, non? E podíamos chamarle agora ao novo proxecto, creo que non me equivoco, que é un día de cine, arte e pedagogía en código aberto, verdade? E dentro desa novo xiro da historia aparecen os centros educativos de Galicia e da Coruña en concreto, non? E por eso gustaríame que Verónica nos pudiera contar bueno, como son esas masterclass, esas cousas que facedes implicando aos rapaces do colexio, non? E facendo un totus revolutum entre xente de diferentes capacidades, que al final é do que se trata, non? Podías contarnos a vosa experiencia tamén. Pues sí, pues nosotros somos la parte que se añade en esta nueva bueno, versión, digamos, ¿no? En esta nueva idea, y cuando llegaron a exponerla a Calasancias, la verdad que ya solo con la emoción y la ilusión con la que hablan del tema, pues nos contagiaron y en ningún momento dudamos en subirnos al carro e intentar formar parte de esto. Y bueno, cuando vinieron a dar la masterclass, vinieron los protagonistas de Máscaras, estuvo Yago, estuvo los dos Yagos, Isabel, y los chavales de sexto, que fueron los que participaron, quinto y sexto. No, sexto. Sexto. Terminaron emocionadísimos. De hecho, en un principio pensábamos que los participantes serían en torno a 3, 4, 5, a ver si teníamos suerte, pues finalmente serán 17. Así que realmente les marcó mucho, les gustó mucho la experiencia. Llegaron a sus casas, según nos cuentan los padres, emocionadísimos. Yo quiero formar parte de esto, yo quiero formar parte de esto, tienes que dejarme participar. Y finalmente tenemos 17 chicos y chicas entusiasmados con el proyecto y que cada día que me ven por el cole me preguntan qué va a suceder, qué vamos a hacer, cuándo empezamos. Claro, es lógico porque no se trata precisamente, como decía muy bien Yago, de un asunto asistencial, se trata de arte, y de arte del bueno, además. Y eso naturalmente que engancha a la gente. Realmente os rapaces o que están deseando sempre aprender, non? O
o xeito mellor de implicalos es interactuar, ¿no? Sí, yo creo que la parte personal, conocer a los protagonistas de Máscaras, a muchos realmente les marcó y estaban muy contentos de poder compartir con ellos todos los momentos que nos quedan de ahora en adelante para llegar hasta el final de esto, que no sabemos aún muy bien lo que será. Mellor que sí, porque estamos, o estades, creando un producto, una marca, ¿no? E eso es fantástico, porque eso quere decir que non só da debilidade podese facer virtude, sino que ademais esa virtude é interesante para os demais. Iso que a mí máis me chama a atención e parece que é un camiño moi pouco prospectado na vida ás veces e que ao mellor está desentando as bases de un xeito diferente de entender as cousas, non? Iso me parece moi interesante. Non sei se Iago nos pode poñer un pouco o día do momento non que se atopa o proxecto nestes intros. Sí, retomando un pouco o que dicías agora, esta é unha parte que digamos que as dúas patas do proxecto, a nivel da asociación, somos Isabel e eu. Isabel é a que lle está dando todo o envoltorio pedagóxico, non? Que a que está investigando, sobre todo despois, como ir introducindo as fases do proxecto dun xeito natural e buscando tamén esa coparticipación entre os diferentes entes, elementos, non sei como chamarvos a ti, os rapaces, non teño nin idea. Entón, claro, aí hai un reto, non? Nos parece que sempre nos movemos por reto, non? O sea, Máscaras era a historia dun reto, que era facer unha curta, que de aí tamén extraemos un pouco un punto que tamén agora mesmo é importante, non? A curta, cando empezamos a facer Máscaras, non sabíamos se se ia facer. A historia podía ser a historia dun triunfo, facer a curta, ou a historia dun fracaso, que sería, pois, non ter logrado a curta, pero sí ter todo ese camiño intermedio que sempre é enriquecedor. Neste caso, sabemos que vai sair algo, temos perfectamente claro que vai sair algo, pero claro, o que vai sair depende deles e do alumnado de Calasancias, dese grupo de 17 críos e crías, non sei se son máis mulleres ou homes, non? Más ou menos. Temos por aí unha paridade moi interesante, e uns perfiles moi interesantes que se foron descubrindo así o día masterclass. Sí, pero nos emociona especialmente. A ti non sei, pero a mí sí. Perdona, Miguel, que me apropie da emoción. Te gustou ir al cole a... Sí? Mucho, Bueno, sí. Miguel, é que tivo un momentazo ali. Sí. Sí. Lo pasaste bien, ¿no? Son buena gente. Muy buena gente. Sí. Ti sabías que estaba Dani? No Calasancias? Me sonaba. Te sonaba. É unha historia moi bonita esa, claro, precisamente. É que no Calasancias, o sea, foi un pouco azar chegar ao Calasancias, non? No flashback, hai un flashback da curta na que precisábamos un cativo bueno, lle roubamos o fillo a unha amiga, Uxía, para que participara e tal. E claro, 6 anos despois da grabación esa concreta da curta, Dani está no Calasancias e no último ano pois se lembraba moito máis grande, claro. Sí, bastante máis grande. E se lembraba da experiencia, entón ese foi o nexo, non? O nexo, digamos que un pouco o gancho, porque non sei até que punto Dani avisar aos compañeiros de que íamos facer algo ali e tal, pero bueno, un día aparecimos ca masterclass con este caballero e os colegas e sí que tratamos un pouco de sorprenderlos. Creo que me fundo que me estabas preguntando, perdón. Non, era que é fácil retomarlo porque simplemente que se fixedes esa experiencia en este colexio en concreto, pero supoño que tedes plans para estender o proxecto a outros, non? Interactuar con máis xente, en fin, difundir a idea, que penso que é o importante. O tema da marca, que aparte me parece un concepto moi interesante. O proxecto ten, digamos que a etiqueta de pedagogía en código aberto, non? O sea, que nós estaremos encantados de seguir facendo cousas, de ter ideas tolas que levar a cabo e tal, pero o certo é que, como no caso de Máscaras, tamén é unha cuestión que nos interesa moito, non? Que a xente vexa que se poden facer cousas. Quero dicir, unha vez que nos validamos unha experiencia, non porque teñamos un interés especial en validar unha experiencia, o sea, simplemente porque nos parece que é unha idea interesante e nos apetece levar a cabo, non? Entón, unha vez que conseguimos demostrar que pode sair ben, o sea, nos encantaría que máis xente... Perdón que te interrompa só un segundo, estamos vendo de fondo algunhas imaxes das previas, dos xeitos de grabación e todas estas cuestións, e a verdade é que é evidente que, aparte de todo iso,
como casi todas as cousas na vida, non? É un produto de calidade escénica, de calidade de grabación, non? E iso non se pode esquecer tampouco. Perdona que te dixera isto, pero creo que é importante, porque as cousas hai dous maneiras de facelas ben e mal, non? E desde logo ben feito notase moitísimo, non? E supoño que é un pouco que engancha os demais, non? Bueno, en Máscaras sí hubo un plantexamento moi meditado de como tiña que ser, non? Os planos, contraplanos, as expresións, as palabras, non? Sí, toda a primeira parte do proceso que foi nun estudio, eran 5 cámaras grabando continuamente pois para ter todo o material, que claro, obviamente houve moito onde elixir. Logo xa o que foi a parte da grabación da curta, obviamente aí xa era máis problemático porque non nos estábamos movendo e non cabía moita posibilidade de anticipación. O que pasa é que aí si contaba cun elemento que é José, que é o señor que estaba grabando, que ten digamos que un sexto sentido, non? Son moitos anos traballando xuntos e sabíamos onde tiñamos que estar. Si chamase ter retina, non? Mais ou menos, sí. E agora, pois, lóxicamente, imos intentar, non? Daqui sairá algo tamén propio, porque daqui sairán dúas cousas. Unha, a que fagan eles, e nos esperamos que tamén quede algo aí, non? Para o resto. Pero, dicías ti as ideas, claro, que aínda temos moito que traballar, que dicir, botamos a andar en serio, pois, nun par de semanas. Caramba. Aí é cando, porque agora o que temos que propiciar é que todos os elementos empecen a confluir, porque a parte de Calasancias e Aspronaga tamén está a Fundación Azcor, e hai unha pata que tamén a mí foi moita ilusión, que é o Taller Naranja Imaginario do Centro Ocupacional Pascual Veiga, que é un grupo de música electrónica liderado por Roberto, que son quenes van poñer a música despois o que sexa que fagan, porque non temos ni idea do que van facer. O sea, non sei se Miguel xa ten algún tipo de idea, non sei se falou algo con Manolo, Amparo e Que son os guionistas, por certo, moitas veces. Bueno, son os motores. Os motores do proxecto, e logo terán que naturalmente. pelexar co alumnado. Que é o que hai que demostrar, además. Claro. Bueno, pois deciros que, bueno, que esperamos desde... Non somos unha organización educativa, como sabedes, tamén cultural. Agardamos, dende logo, que sexa posible que haxa nos centros galegos máis masterclass destas, non? Que a xente entenda que é unha experiencia proveitosa para todos e todas. E desde logo que eu tiña un bello editor que me decía hai libros que se publican e non andan nada e outros que parece que tienen patas, non? Bueno, eu penso que o proxecto Máscaras ten patas, non? E como ben dixabo, sairá por donde teña que sair e sempre será unha boa noticia e desde logo sempre estará a Revista Galega do Ensino para dar cumprida a reseña dos vosos éxitos, non? Así que, bueno, moitísimas grazas e moitísima sorte, porque a vosa sorte é tamén a nosa, claro. Moitas grazas, Juan. Muchas gracias.